Eu, dende a miña experiencia, a min nunca nadie me impideu, nin me impuxo nada a hora de, pois, escoller ciencias ou vai ser difícil ou non podes ou nunca me pasou eso. Non podemos poñer despois un muro nas empresas e facer diferencias de xénero no momento de contratar talento. No que temos que avanzar é no teito de cristal, é dicir, sí que chegamos a ser licenciadas, sí que chegamos a ter un posto de traballo, pero sí que nos custa moito chegar a postos de responsabilidade. De repente abres un periódico e ves un panel de expertos onde non hai unha sola muller e tú sabes que hai moitas mulleres con tanta valía ou máis que os homes que hai ali. Non se nos visibiliza, é dicir, por que non estamos aí? É como se as mulleres aínda non existíramos. Eu enfrenteime pois, no seu día a entrevistas de traballo no que unha das primeiras preguntas que se me facían era se tiña pensado ser nai. Queremos unha igualdade real, o sea, real, non chegar aos mesmos roles. Non, eu non quero ser un home cos mesmos roles que hai hoxe en día un tal. Eu quero ser unha muller que poda disfrutar de todos os aspectos da vida, evidentemente. Bueno, eu creo que queda que nos creamos máis que somos capaces de todo. Feliz Día da Muller na Ciencia. Feliz Día da Ciencia.